Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Maria se quedaba na casa, cuidaba de todo, estiba as patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Prohibido prohibir foi o berro máis significativo das revoltas estudantís no 68 en París. Aqueles mozos e mozas reaccionaban contra o pesadelo da represión que doa a doa se viña exercendo incluso nas sociedades máis avanzadas sobre as ideas e as vidas dos cidadáns. Calquera cousa se prohibía ou se castigaba, o que non era delito era pecado. Os nosos maiores son privilexiadas testemunhas daquel clima social represivo que hoxe pode volver coa hipertrofia de normas e controis que xa nos comezan a abafar. Eu non diría que era medo, era terror. Sei que na República, pero teño así moi borroso, había a Guardia de Asalto, que se chamaba, que despois foi a Policía Armada. Policía Armada, os grises. Sí, a Guardia Civil tiña sí medo, porque a Guardia Civil daquela a man levantaba por menos de nada. Si decías buenas noches, caías o tortazo, porque non saludaba a autoridade. Si non decías buenas noches, caías o tortazo por non saludar. É que se ti ibas pola rúa e había un acontecimiento calquera que fora e ti mostrabas unha reticencia, eu non digo unha crítica feroz ao que se plantexaba naquel momento polas autoridades, ibas direito á comisaría, onde che daban unhas hostias, con perdón, e era o que ganabas, cando menos. Despois hubo unha serie de leyes que foron modificando, incluso a leyes de tipo político. Por exemplo, a lei de represión de masonería e bandidaje, famosa, non? Que aqueles que, digamos, lle chamaban o da cáscara amarga, ou roxos, definitivamente, eses para encontrar emprego tiñan moitas dificultades. Maestros, profesores universitarios, a veces que os retiraban da carreira. O meu irmán, cando consigue un posto de traballo nunha empresa italiana, por certo, o pouco tuvo que deixalo, porque o director daquela empresa lle dixo: mira, eu non sabía que eras fillo do Roxio, así que tes que marchar. Nunha redonda de mar de 50 km alrededor de Santiago, todos os labradores tiñan que ir un par de días á semana, 2 ou 3 días á semana, non recordo agora canto, ali a traballar gratuitamente, gratis. En cuanto un señor veía no campaneo por aí e veían que non tiña traballo ou sospechaban e tal, ala preso. Moita xente das que habían conseguido superar con vida aquela situación estaba na cadea, meirán de parte deles, e todos na familia tiñamos algunha. Eu, felizmente, o que tiven foi no exilio. A meu pai, cando chegamos de Francia, primeiro meteron nun campo de concentración español. En Vigo había un cine enorme, que era o Cine Niza, que é un lugar ademais emblemático, porque ali nese local que logo foi cine foi donde recluíron a moita xente que fusilaron. Era un lugar para a parte da cadea, non? Para recluir a xente, non? Que logo ían pasear. Nunha ocasión o meu pai quedou por chiripa, que non o levaron a guillotinar, porque non estaba, ou non sei, porque veo a Guardia Civil e foi chamando as portas, onde había homes, saliron e leváronos ao sitio e guillotinaronos. Para non guillotinaronos non é a palabra. Claudiaronos, chamábase así naquela época. Doa, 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 doa.
Non había posibilidade de reunión e asociación. Eso estaba configurado no Fuero dos Españoles, me parece. A persecución policial era grande, non? E si incluso había dificultad para reunións e para cousas destas, para formar follos e eso, e incluso nas calles, pois si veían ao mellor que había xa un conato de algunha cousa, había máis represión nese sentido. A folga estaba prohibida e non había nin de estudiantes, nin de traballadores, nin nada, non había folgas. O talante político era rexeitado porque todo o que se saíra do réximen era o comunismo. Certas conductas da muller eran mal vistas. Por exemplo, que estivera en un bar. O mero feito de ir a un bar, non digamos encima, fumaba. Non, nada. As mulleres non iban aos bares, non. Eso foi despois. Despois xa empezou, hombre, polos 50 xa empezaban a ir, sí, as estudiantes xa iban ao café. Prohibición que nas mulleres era que non podían ter nin actividades económicas, ningún tipo de independencia ou autonomía como persona humana. E chamaban ese aperlo o ir ás aldeas cercanas á provincia da Coruña a buscar un saco de patatas. Cando viñan que había as carnicerías extrarradios, a xente collía, compraba carne e escondían esas mulleres por aquí como podían. Pero iban ao fielato e entón dicían, a ver, trae a carne. Pois a ver, eu non teño carne, eu non teño nada. E entonces yo me acerqué al guardia y le puse cara de alegría y le dije que por favor que esas patatas me las había dado una tía y que eran para mí y tal. Pero despois puxeron unha muller, entón cacheábanas. E ao cacheaban, sacaban a carne e metían unha multa. Me cogieron, me llevaron a comisaría, entiende, que no sé si estoy fichado en la comisaría, nunca me preocupé, pero a veces me viene a la memoria. Y me quitaron las patatas. O extraperlo que houbo en todos os sentidos, pois tamén o houbo en libros. Entonces había na algunha librería de Vigo unha trastenda na que ti cruzabas aquela porta e te encontrabas con outra librería distinta donde podías adquirir libros prohibidos. Houbo censura moi importante en algunhas ocasións. Non se podía falar de Franco, non se podía falar do exército, non se podía falar da religión. Realmente era moi difícil poder ler e poder falar e poder representar e poder falar pola radio, é dicir, todo isto estaba absolutamente controlado, non? Doa, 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 eres costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, que doa, doa. As pezas que tocábamos estaban todas pasadas xa pola censura. Entonces aí xa tocaba o que podías. O que non podías, non o tocabas. A mí en León, na radio, que hacíamos un programa, estábamos en unha sala de fiestas e hacían un programa na radio que lo transmitían todas as mediodías. E a mí me prohibieron el Bésame mucho. Este anuncio, lavadora Bru, que entón estaba de moda, lavadora Bru, lava como Los Ángeles. Ese anuncio non o permitían. Porque era irreverente. Estábamos tocando e veo unha atracción e un día pola noite fixo striptease. O cine xa che digo que había que ir con cuidado porque estaba absolutamente censurado, non? O outro día iba a empezar o espectáculo ás 7 e xa había unha orden de que a señorita non podía facer striptease. Xa estaba así todo cheo de policías na sala. Aí, cuidado, flecos por los bañadores, a que te llevaban aquí. Un volantito por aquí. Eso es lo que se hacía. La censura antes venía y decía, no, y te venían a los camerinos a ver la ropa. E o terrible que ás veces censuraban o final da película porque se daban un bico, ¿no? O sea, imagínate que enorme diferencia. Agora as películas empezan cun coito.
E antes terminaban cun bico censurado. Bueno, non vi moitos casos, pero polo blasfemar sei que puñían multas. A Guardia Civil puñía multas polo blasfemar, por calqueras outras cousas. Se collían un falando de política mal ou calquera cousa, que tamén. Eu defendín aquí a un profesor da Facultade de Medicina, que era andaluz, que ás 5 da mañán, na Plaza de Galicia, empezou a recitar a García Lorca. Ocúrselle ao cego, máis a muller que estaba con el, empezar a cantar cantares escandalosos, que era aquel Basilisa en el baile, grita en voz alta, si me gustan los hombres es por la gaita. Pero dixo, García Lorca, gran poeta, y lo mataron estos cabrones. Me cago en Dios y en Franco. Embargaronlle o chafariz ao cego, colleronlle todo canto tiña as para vender, a policía agarrou, detuvo. Le pedían por decir me cago en Dios 50 duros de multa, 250 pesetas de multa, y por decir me cago en Franco 6 años y un día de prisión.